Hacía hincapié en ese sector productivo, sector económico, que son los emprendedores. Por tanto, ¿cree que las medidas que se puedan tomar en el ámbito económico, un ámbito que hoy en día pues se está hablando mucho de él, deberían tomarse pensando en ese sector principalmente, en uno de ellos? Claro. É dicir, unha cuestión que lle pasou por diante do noso humilde entender aos partidos políticos ao uso é que non se sabe, non superan entender, non superan dar resposta, non se está sabendo dar resposta ao mundo globalizado. É dicir, as novas tecnoloxías e o mundo globalizado e como consecuencia a globalización da economía, en vez de estar ao servicio do ser humano, está oprimindo, masacrando ao ser humano. E hai que darlle resposta a eso. Pois en Europa non hai líderes sociales, non hai líderes que podan facer frente á situación na que estamos vivindo. Aquí hai unha minoría moi pouca, unha minoría moi pequena, que son os mercados que non teñen rostro, que non teñen cara, e que son realmente os que deciden o futuro da tua vida, do teu fillo, do meu fillo, dos nenos, se hai subvencións para os libros ou sanidade, etc. E hai que dar resposta a eso. Pero esa resposta dase facendo unhas políticas comprometidas cos emprendedores, que é distinto das grandes empresas. Aquí temos exemplos. Por exemplo, Unión Fenosa, que agora xa foi absorbida, por poñer un exemplo, non? E agora, non mo entendese e tal. Son empresas que están arrancando os recursos de Galicia, pero, sin embargo, pagan os seus impostos en Madrid. Entón, hai que ter resposta para eses problemas. E, polo tanto, a solución ven sempre apostando e hablando e xenerando unhas condicións para que os emprendedores podan traballar e podan xenerar empleo. Non é de recibo que calquera cidadano ou se queira montar unha empresa, do que seña, e o papeleo leva allí sobre na medio 2 anos. E todos son problemas, se pegas. Non, un empresario que queira montar, a un ciudadano que queira montar unha empresa, en 15 días, 20 días no mes, ten que estar resuelto o problema burocrático. E iso é, digamos, o plantexamento político e económico que ten Converxencia para facer frente a esta situación. Hablaba antes también, señor García, de ese estado de bienestar y citaba áreas muy sensibles, ¿no?, como la sanidad o la educación. Bueno, ¿en qué situación cree que están ahora y cómo cree que evolucionarán, por lo menos en Galicia, en los próximos 4 años? Pois, por desgracia, van a evolucionar mal, por desgracia, porque as políticas que está practicando o Partido Popular, seguindo a doutrina da señora Merkel, pois son políticas nas que se insufla cartos aos bancos, verdad? Non se sigue responsabilidades e se recorta, desgraciadamente, na sanidade, na educación, etc. Por lo tanto, nese senso, vamos para atrás. Desde Converxencia Galega entendemos que son 2 pilares fundamentales no aspecto do nivel de vida duns ciudadanos normales, da ciudadanía en xeral. E temos un grave problema no que tamén a educación, que é o fracaso escolar. E iso implica facer unha profunda reflexión e facer un pacto social no que participen colectivos vinculados á educación, partidos políticos e demais. Non se pode facer política partidista coa educación. Temos que facer ese gran pacto social. Hoxe Galicia somos xa unha sociedade madura. Eu creo que podemos sentarnos e chegar a unhas conclusións e intentar impulsar outros aspectos da educación que requeriría unha entrevista específica, non? Pero temos, sobre todo, que insistir no concepto do esforzo. Tivemos uns anos onde non se primaba o esforzo, non solamente na educación, nin na sociedade en xeral. E a veces dicir isto, pois un representante dun partido político non é moi apropiado, porque o demagóxico sería que aquí venga a fiesta e que aquí... Non. A nosa xuventude hai que transmitirlle a idea de que é necesario asumir o compromiso, asumir o esforzo, e que o futuro, máis próspero ou menos próspero, vai depender de que teñamos unha xuventude ben formada, ben preparada ou non.
E entonces, para nós, son sanidade e educación dos pilares fundamentales no desenvolvemento de calquer territorio, non? Bueno, hay un tema, un área sobre el que se ha debatido mucho en las últimas 2 semanas entre los partidos que se presentaban a las elecciones. Me estoy refiriendo al autogobierno, al modelo autonómico actualmente en Galicia. Converxencia Galega cree que Galicia necesita más autogobierno del que ya tiene. Converxencia Galega o que cree é que temos que aproveitar para quitarlle rendimento o estatuto e a Constitución. Nós somos constitucionalistas, nós somos un partido galeguista, incluso nacionalista. Alguén define un nacionalista por aquilo que é un partido galego. É un partido, o seu ámbito é Galicia, pero que nos movemos dentro do que é a Constitución e o Estatuto. E o Estatuto de Autonomía, a día de hoxe, aínda non ten transferidas todas as competencias. O Estatuto de Autonomía é unha ferramenta que, usándoa ben, ainda pode contribuir a resolver moitos problemas do que está en Galicia. E cando vexo partidos políticos que plantexan modificar o Estatuto facéndolle unha especie de seguidismo ao País Vasco, a Cataluña, creo que están equivocados. Eu non digo nun futuro, é que o mellor nun futuro igual temos unha república confederal, non o sei, pero agora mesmo hai que dar resposta inmediata aos problemas que teñen os pais e as nais, os pais de familia e os ciudadanos. E o Estatuto é un instrumento que, aproveitando ben, ainda ten capacidade, ainda dá moito de sí para facerlle frente a eses problemas. Non olvidemos que Galicia está reconocida como unha nacionalidade histórica, tanto no Estatuto como na Constitución. E me temo que o mellor se nos metemos a remexer e a cambiálo, igual vamos para atrás. Por lo tanto, nós, dentro do Estatuto, dentro da autonomía, creo que dan xogo suficiente para dar resposta e ter un autogoberno que dé resposta aos problemas que ten planteados ahora mismo Galicia. Bueno, y tocamos ahora, para ir terminando, señor García, un área también sensible, como es la lengua gallega. ¿Cree que se están tomando las medidas necesarias para su, digamos, pues fomento en Galicia, o cree que se deberían hacer más esfuerzos en ese sentido? Vamos a ver, nos, Converxencia Galega, apostamos pola nosa lengua. O galego é a lingua propia de Galicia, se o dio o Estatuto e a Constitución, pero temos, os galegos e as galegas, temos unha riqueza, que temos a lingua castelán tamén, temos as dúas linguas, e poden convivir en armonía sin ningún problema. Por lo tanto, eu non sei a veces onde se sacan follóns, problemas, cando poden vivir en armonía. Nos apostamos pola lingua galega, a lingua galega é propia de Galicia, pero iso non quere dicir que haxa que marxinar o castelán, nin ollo, nin tampouco quere dicir que o castelán teña que intentar marxinar o galego. Por lo tanto, nós o que pretendemos é que cada quen fale o que queira, nós defendemos o galego, nós escribimos e falamos en galego, pero con normalidade nós temos moitos afiliados e militantes que falan as dúas linguas e que falan incluso o castelán e non pasa absolutamente nada, porque se o que se pretende é impoñer unha delas é cando surte o efecto contrario. Por lo tanto, en Galicia nunca temos problema ca lingua. Fagámoslo con normalidade, temos esa riqueza que podemos falar as dúas e as cousiñas normales, sin complicarnos a vida. Bueno, vamos a empezar una nueva legislatura. Hablaba antes de ese desencanto de los ciudadanos hacia los políticos en general. ¿Tiene esperanzas de que estos próximos 4 años, por lo menos en Galicia, cambie esa sensación ciudadana? Por desgracia non vai a cambiar estes 4 anos e en Galicia vais a notar máis acusado aínda se cabe. Porque en Galicia, por desgracia, ao noso entender, o Partido Popular acaba de ganar as eleccións, e, por tanto, legítimamente, ninguén o pon en dúda, vai a convertir estes 4 anos a Xunta de Galicia nunha especie de unha sucursal de Madrid ou de Europa. É dicir, o grave que temos aquí en Galicia é que frente aos que reivindican máis autogoberno e algúns mesmos, pois eso, fan seguidismo de Cataluña e do País Vasco e incluso se plantean ao mellor tema como a autodeterminación ou a soberanía, frente a iso temos un partido que acaba de ganar as eleccións que está desmantelando do contido político propiamente dito, porque a Xunta de Galicia, o Parlamento de Galicia, que é onde reside a vontade do povo galego, o Estatuto de Autonomía na man é un instrumento político para tomar decisións políticas e temos capacidade para iso. E me dá a sensación que os actuales gobernantes están vaciando iso, desvalixando iso, para convertir a Xunta, pois eso,
nunha especie de sucursal administrativa, verdad, que levan as contas, ven tantos cartos, repartimos así a conta da vella, como facía a miña abuela, que tiña unha tienda, non? E iso é o grave. Iso é o grave porque está se baseando de contido político o Parlamento, e dentro da que é a Constitución e o Estatuto, o Parlamento de Galicia ten que ser un instrumento político ao servicio dos galegos e das galegas. Pues estaremos atentos a la evolución de esta nueva legislatura. Xan García Pouso, secretario general de Converxencia Galega, ha sido un placer tenerla aquí. Gracias por haber estado. Muchas gracias. Y a ustedes también, muchas gracias por haber estado con nosotros esta tarde. Nosotros volvemos el próximo día en Espacio Abierto. Muy buenas tardes.